Bo día a todos e a todas. Neste vídeo imos explicar a epidemioloxía das enfermidades transmisibles. Os contidos que imos traballar serán, por un lado, o concepto de enfermidade, os tipos de enfermidade e as fases polas que unha persoa pasa cando ten unha enfermidade de tipo infectocontagiosa. Tamén falaremos da cadea epidemiolóxica, de cales son os seus principais elos, as súas fases, e tamén falaremos de cales son un tipo especial de infeccións, que son as infeccións relacionadas coa asistencia sanitaria. Comezando co concepto de enfermidade, temos que dicir que unha enfermidade pode definirse como calquer estado do individuo no que haxa unha alteración máis ou menos grave da súa saúde. Aquí compre tamén lembrar a definición de saúde da OMS. A OMS define saúde como un estado de benestar físico, mental e social completo, non simplemente como unha ausencia de enfermidade ou incapacidade. Isto é interesante porque o concepto de saúde, como podemos ver, e que a OMS a marca dende varias décadas, é multifactorial, non só fai referencia ao aspecto físico, non só fai referencia ao aspecto psicolóxico ou mental, senón tamén incluso inclúe os parámetros sociais nos que esta persoa está inmersa. Seguindo co concepto de enfermidade, podemos dicir que as enfermidades presentan unhas manifestacións. De algún xeito, podemos dividir estas manifestacións en signos e síntomas. Isto é unha división moi importante que hai que ter en conta e que compre sinalar neste punto. Signos son aquelas manifestacións obxectivas de enfermidade que un profesional da saúde pode observar ou medir. Deste xeito son indicadores físicos que se poden verificar durante un examen clínico. Son medibles, son observables. Por poñer un exemplo, podemos dicir a febre, dicir a temperatura dunha persoa. A febre pode ser un signo. Hai unha erupción cutánea. Un edema, que sería unha acumulación de líquido, por exemplo, nunha articulación, formando un edema articular, non? Ou incluso, por exemplo, un hematoma, que pode ser unha acumulación de sangue na pel, debaixo da pel. Todas estas manifestacións que acabo de comentar son perceptibles, son obxectivables, medibles. Por outra banda, temos os síntomas. Os síntomas son aquelas manifestacións subxectivas que son percibidas únicamente polo paciente. É dicir, para saber se existe un síntoma, ten que ser o paciente o que reporte, o que comunique que está sufrindo ese síntoma. Non se poden medir directamente e dependen da percepción individual que teña, neste caso, a persoa que está padecendo a enfermidade. Algúns exemplos de síntomas poden ser dor, fatiga, náuseas, ansiedade, vértigo, etc. Tamén podemos dividir as enfermidades segundo diferentes tipos. Estes tipos podémolos definir a partir dunha serie de criterios. Un dos máis habituais é establecer o tipo de enfermidade segundo o curso que ten esta enfermidade. Por exemplo, falamos de unha enfermidade aguda cando é unha enfermidade que aparece de forma brusca e ten unha evolución rápida. Normalmente solucionase ou finaliza o proceso de enfermidade en un período curto de tempo. Podemos estar falando de días, máis alén de semanas, xa pasaríamos ao seguinte tipo de enfermidade. Logo podemos falar de enfermidades de tipo crónico. Son enfermidades que teñen unha evolución moi lenta e longa. Usualmente son enfermidades que duran moito tempo e en moitas ocasións non teñen cura. Son enfermidades que van a acompañar a esa persoa durante toda a súa vida. Como exemplos de enfermidade aguda, podemos decir as enfermedades infecciosas de corta duración, por exemplo, unha gripe, a farinxite, un resfriado, incluso a COVID-19. Como enfermidades de tipo crónico, podemos falar de enfermidades que implican, como dicía antes, unha longa afectación e, como exemplo, podemos poñer unha artrose, como pon aquí nesta táboa, ou unha infección que non ten cura, como hepatite B. En canto a
enfermidades que ficarían entre agudas e crónicas estarían as enfermidades de tipo subagudo, que, bueno, depende un pouco da definición que se queira facer e do texto que se estea consultando, pero moitas veces moitas enfermidades non caen directamente na definición de aguda nin directamente na definición de crónica e, polo tanto, establecese esta terceira categoría de subaguda. Aquí, como exemplo, establece unha tiroidite, o que sería a tiroidite subaguda, podería ser un exemplo. Outro criterio para clasificar as enfermidades sería a frecuencia coa que aparecen, que tan frecuentemente aparecen nas poboacións, non? Por un lado temos unha enfermidade que podría ser de tipo esporádico, que aparece de modo ocasional. Aquí falamos, por exemplo, do tifus, a febre tifoidea sería un exemplo, non? Unha enfermidade que non é habitual en Estados Unidos, pero que podría aparecer algún brote de forma esporádica, non, digamos. Outro tipo de enfermidade sería a enfermidade endémica, que son enfermidades que están presentes de modo constante ou ven en épocas fixas, en épocas determinadas. Hai enfermidades estacionais que se consideran endémicas para algunhas poboacións determinadas. Por exemplo, en zonas tropicais, unha enfermidade que se pode considerar endémica é o dengue. Ou tamén o cólera, por exemplo, na India, ¿no? Que son enfermidades que acompañan a esas poboacións durante todo o ano ou en épocas marcadas estacionais. Despois estarían as enfermidades de tipo epidémico. Unha enfermidade epidémica afecta a un gran número de persoas nun corto período de tempo. Aquí falamos dos brotes epidémicos. Por exemplo, brotes de gripe, brotes de COVID-19 ou, por exemplo, de febre amarela. E por último estaría a pandémica. Unha enfermidade de tipo pandémico é aquela que se extende por moitos países e que abarca ou que pode afectar a moitísimas persoas, non? Aquí poñen dous exemplos, que sería o cólera no ano 92, houve unha pandemia de cólera, a gripe A no ano 2009 ou máis recentemente a pandemia de COVID-19. Outro criterio que podemos utilizar para clasificar as enfermidades é pola súa orixe. Deste xeito podemos falar de enfermidades de tipo infeccioso e de enfermidades de tipo non infeccioso. Son infecciosas aquelas que están causadas por microorganismos patóxenos que desenvolven parte do seu ciclo vital nun hóspede susceptible. Aquí poñemos, por exemplo, a mononucleose, a gripe, a lesionelose, a otite. E aquelas que teñen unha orixe non infecciosa son non causadas por microorganismos. Un caso moi típico son enfermedades metabólicas, como pode ser a obesidade ou a diabetes. Outro último criterio que imos comentar aquí acerca de como clasificar as enfermidades sería segundo o comportamento na poboación, é dicir, que acontece con esa enfermidade na poboación. Aquela que se disemina dunha persoa a outra, decimos que é unha enfermidade transmisible, como por exemplo a varicela, a tuberculose, a viruela, non? E enfermidades de tipo non transmisible son aquelas que non se diseminan dunha persoa a outra. Un exemplo sería o tétanos. Hai que ter en conta aquí que non todas as enfermidades transmisibles son infecciosas e non todas as enfermidades infecciosas son transmisibles. Hai que ter isto en conta. Outro aspecto a comentar sería as fases polas que unha persoa pasa cando ten unha enfermidade. Comezaremos con unha persoa que non ten nese momento ninguna enfermidade, falamos de paciente san, nese momento aínda non foi contaxiado. No momento que a persoa se contaxia, entra en contacto con ese axente patóxeno, comeza un período que chamamos de incubación. O paciente contaxiado, pero neste momento, no período de incubación, non se sofre nin signos nin síntomas. Pasado un tempo, entramos no período subclínico, que tamén en algún sitio podes atopar que se denomina de pródromos. Aparecen signos e síntomas de tipo inespecífico e menos intensos, non moi intensos. Que queremos dicir con que estos signos e síntomas son inespecíficos? Queremos dicir que non son característicos desa enfermidade, son signos e síntomas que poden ser confundidos con calquer outro proceso de tipo infeccioso ou calquer outra enfermidade e que poden ser, por exemplo, un cadro de fatiga, dor muscular inespecífica, molestia, malestar xeral, etc. Falamos deso, deste tipo de síntomas e signos que tampouco teñen unha relación directa coa enfermidade.
Despois acontece, pasado o período subclínico, entramos no período clínico, onde aparecen signos e síntomas máis intensos e agora sí máis específicos, é dicir, que directamente se poden ligar ou que poden incluso axudar ao diagnóstico da enfermidade que está sufrindo o paciente. Neste período subclínico tamén se poden distinguir como dúas subfases, dous subperíodos. Serían, por unha banda, o período de exacerbación, que é o tempo ou o período no que esta enfermidade, os signos e os síntomas van aumentando de intensidade, o estado do paciente vai empeorando. Normalmente este tipo de situación alcanza un pico e a partir de aí os signos e os síntomas empezan a decaer, empezan a diminuir a súa intensidade, no que coñecemos como período de declinación. Se todo vai ben e o paciente supera esta fase da enfermidade, o normal é que se cure e despois da curación aparece o período de convalecencia. Os signos e os síntomas van remitindo, xa que o paciente, dicimos neste caso, que xa superou a enfermidade. Aquí temos unha gráfica onde podemos ver no eixo vertical o número de microbios, neste caso sería por unha enfermidade de tipo infecciosa, e no eixo horizontal vemos o tempo. Cara a dereita, pois o tempo vai avanzando. O proceso infeccioso, a enfermidade, comeza no período de incubación, onde non hai signos e síntomas, pasamos ao período pródromos ou subclínico, onde aparecen signos e síntomas inespecíficos e de baixa intensidade, logo chega ao período de enfermidade, que nos chamamos período clínico, hai unha fase de exacerbación, digamos, e unha fase de declinación, e por último, chegamos ao período de convalecencia, que se o paciente supera a enfermidade, é un estado no que todavía hai malestar, todavía permanecen certos signos e síntomas, pero que a enfermidade xa foi superada. Hai que dicir que o paciente pode actuar como fonte de infección en calquera das fases da enfermidade, é dicir, hai moitas enfermidades que só se poden transmitir cando o paciente está na fase clínica, por exemplo, que cando máis produce ou máis pode eliminar patóxenos que poden alcanzar outras persoas e contaxialas. Pero iso é nalgúnas enfermidades, hai outras moitas onde un paciente pode ser unha fonte de infección, pode contaxiar a outro estando, por exemplo, na fase de pródromos, na fase subclínica ou na fase de incubación, ou incluso existen algunhas enfermidades que se poden transmitir tamén cando o paciente está san, cando o paciente funciona como reservorio da enfermidade, o que chamaríamos un portador san. Aquí temos unha gráfica similar á anterior na que vemos todas as fases das que falamos antes. O período de incubación, o período subclínico, o período clínico e o período de convalecencia. Como podemos ver, o estado do paciente vai depender do curso da enfermidade. En algunhas ocasións, os signos e os síntomas non remiten porque a enfermidade é demasiado forte e o paciente acaba falecendo por mor desta enfermidade. Outro concepto fundamental para comprender a epidemioloxía das enfermidades transmisibles é o de cadea epidemiolóxica, ou tamén en algún sitio pode atoparse como cadea de infección, pero bastante máis habitual é a nomenclatura de cadea epidemiolóxica. De que estamos falando? A cadea epidemiolóxica é un concepto clave na epidemioloxía que se emprega para describir como se transmite unha enfermidade infecciosa dun hóspede a outro. A cadea compóñese de varios elos, de varias fases, de unha serie de pasos polos que ten que ir pasando, que representan os componentes necesarios para que esta enfermidade se propague. Normalmente, en casi todos os textos que falan de cadea epidemiolóxica dividen a cadea en 6 elos, en 6 fases, digamos. Mais hai unha forma de expresala un pouquiño máis sinxela que vamos comezar por aí. En o triángulo que podedes ver na marxe esquerda da diapositiva fala do triángulo epidemiolóxico. Algúns textos tamén se coñece como tríada epidemiolóxica. É unha explicación simple que provén do CDC de Estados Unidos, que é o Centro para Control e Prevención de Enfermidades de Estados Unidos, e ali definiron esta tríada como unha conxunción entre tres elementos, que sería por unha banda, na parte superior temos ao hóspede, a persoa que vai ser infectada ou que vai a sufrir este contagio.
Na parte inferior esquerda temos o axente causal, é dicir, aquel microbio, aquel microorganismo ou parásito que vai producir esta enfermidade, e na parte inferior dereita temos o entorno, o contorno que é fundamental para que se produza esta transmisión. Na parte dereita vemos as partes, digamos, estas fases da cadea epidemiolóxica que son máis habitualmente descritas. Por unha banda temos o axente infeccioso, temos o reservorio e a fonte, temos unha porta de saída, temos un mecanismo de transmisión, unha porta de entrada e un un hóspede susceptible. Vindeiras diapositivas explicarei de forma pormenorizada cada unha destas partes. Aquí temos outro pequeno esquema no que aparecen todos estes selos, todas estas fases que comentei anteriormente. Partimos dunha fonte de infección que a través dunha vía de eliminación elimina ese axente causal que por un mecanismo de transmisión acaba entrando nun hóspede susceptible e aí no momento no que se produce este contagio da enfermidade infectocontagiosa. Por lo tanto, o primeiro elo desta cadea epidemiolóxica é o axente causal. O axente causal é un microorganismo que causa unha enfermidade. Normalmente podese tratar dun virus, dunha bacteria, un fungo, un parásito ou un prión. O efecto deste axente causal sobre o hóspede susceptible depende de varias circunstancias. Entre elas, vou a salientar tres. Unha, por exemplo, é a infectividade, é dicir, este axente causal, imaginemos que é unha bacteria, que capacidade ten para multiplicarse unha vez que ingresa no corpo do hóspede susceptible. Aí falamos canta máis capacidade teña para multiplicarse, unha maior infectividade vai ter este axente, en este caso, esta bacteria. A segunda circunstancia que vamos a sinalar sería a patoxenicidade, tamén en algún sitio denominada virulencia. A que nos referimos con isto? A capacidade que ten este axente para producir enfermidade unha vez infectado o hóspede. É dicir, por unha banda é que o axente causal sexa capaz de multiplicarse dentro do corpo da persoa que se está infectando, pero nunha segunda banda temos que ter en conta a capacidade que ten para producir enfermidade. E por último, a inmunoxenicidade, que tamén é outro aspecto a ter en conta, que sería a capacidade que ten este axente para producir unha reacción inmunolóxica no hóspede. É dicir, con que intensidade ese axente é capaz de iniciar os mecanismos de defensa dese hóspede. É dicir, neste caso, o sistema inmunitario. O segundo elo desta cadea está composta pola fonte e o reservorio. Son dous conceptos que moitas veces se utilizan de forma independente, pero que non son exactamente o mesmo. Vou tratar de explicalo. Consideramos a fonte de infección un hábitat ocasional para este axente causal. O axente causal, digamos que aparece nesta fonte e desde aí é capaz de transmitirse cara a un hóspede, mediante un mecanismo de transmisión que veremos despois. Un exemplo de fonte de infección pode ser unha persoa que está afectada de COVID-19 e que transmite esa COVID-19 a outra persoa. Neste caso, quen é a fonte? A fonte será a persoa que está infectada de COVID-19. Un segundo concepto sería o de reservorio. O reservorio é o hábitat natural no que permanece o axente causal, xa que nel atopa as condicións necesarias para a súa supervivencia. Estamos falando dun lugar que pode ser un organismo, pode ser un lugar inerte, onde este axente, este virus, esta bacteria, este fungo, este prión, este parásito, permanece durante todo o tempo, digamos. En principio non tería por que supoñer unha fonte de infección. Moitas veces estes reservorios convírtense en fontes de infección e nese momento decimos que a fonte de infección e o reservorio coinciden. En moitas ocasións, reservorio e fonte coinciden. O ser humano é o principal reservorio da cadea epidemiolóxica. Pode actuar como fonte estando enfermo ou como portador san. O terceiro elo da cadea epidemiolóxica é a vía de saída. Isto refírese ás portas de saída polas que o axente abandona a fonte. Na transmisión dunha enfermidade infectocontagiosa normalmente coinciden coas vías de entrada do hóspede susceptible.
Exemplos de vías de saída pode ser a vía digestiva, por exemplo, a través das heces ou a través do vómito. Outro pode ser a vía respiratoria, pois o tusir, esbirrar, etc. A xenitourinaria, pois a través de secrecións, fundamentalmente orina. Pele mucosas, pois a través da pel ou das mucosas. E a vía hemática, pois a través do sangue. Unha vez que o axente causal abandona a fonte de infección a través dunha vía de saída, ten que darse un mecanismo de transmisión para que este axente causal chegue a un hóspede susceptible. Normalmente, os mecanismos de transmisión divídense en tres grandes grupos. Por unha banda temos os mecanismos de contacto, despois temos os mecanismos de vehículo e por último os mecanismos de vector. Comezarei explicando os mecanismos de contacto. Como o seu nome indica, cando falamos de contacto é que hai unha relación directa moi directa entre o axente e o hóspede susceptible. Neste caso, por exemplo, podemos falar de contacto directo cando o axente, a fonte de infección e o hóspede susceptible teñen contacto directo. Por exemplo, cando unha persoa toca a outra, cando se dá un bico, un abrazo, ou, por exemplo, unha relación sexual. Outro tipo de contacto sería o contacto indirecto. Neste caso, media entre a fonte e o hóspede susceptible algún obxecto inerte, como pode ser, por exemplo, un utensilio para a limpeza, pode ser unha toalla, pode ser, por exemplo, sábanas da cama, pode ser roupa, pode ser calquer tipo o pomo dunha porta, por exemplo, que se contamina cando esta superficie ou este obxecto inerte toca a fonte de infección e logo é tocado por outra persoa que pode ser infectada, pode ser contaxiada. O terceiro tipo de contacto sería o contacto conxénito. Este está reservado especificamente ao contacto que se dá entre a nai e o seu fillo cando se produce o parto, o preparto, o contacto a través da vía ou da barreira placentaria. E por último temos a posibilidade de gotas Fluke. Este tipo de gotas Fluke, son gotas de gran tamaño, que polo seu tamaño, cando saen despedidas a fonte de infección pola boca, cando a persoa fala, cando tuse, cando esbirra, esas gotas non se quedan suspendidas no aire, senón que caen sobre unha superficie, sobre un obxecto, ou directamente sobre outra persoa. E desta maneira se produce ou podese producir tamén a contaminación que pode producir un contaxio nun hóspede susceptible. O segundo grande grupo de mecanismos de transmisión estaría producido por vehículos. Os vehículos son especificamente tres. Por un lado temos o aire. O aire pode transmitir enfermidades. De que maneira? A través de partículas de pó que están contaminadas e que permanecen suspendidas no aire e son inhaladas polo hóspede susceptible, e por gotas Wells, que se comportan de forma similar. Son gotas tamén despedidas pola boca da fonte de infección, cando tuse, fala, ríe, cando esbirra, etc. E que a diferencia das gotas Fluke que caían ao chan ou caían á superficie, estas gotas Wells son de menor tamaño e, polo tanto, permanecen suspendidas no aire. Poden chegar a permanecer horas suspendidas no aire e ser inhaladas por unha persoa que pode, desta maneira, infectarse. Outro posible vehículo é a auga. A auga de consumo, a auga que é consumida por unha persoa, pode ser vehículo de axentes patóxenos. Un exemplo moi típico que se menciona habitualmente sería o exemplo do cólera. O cólera é unha enfermidade producida por unha bacteria e que é transmitida a través da auga. En canto ao vehículo anterior, que era o aire, temos que dicir que o aire é o vehículo de transmisión da COVID-19. Por último, temos a comida. A comida tamén pode vehiculizar múltiples axentes patóxenos que poden infectar, e un exemplo moi típico son as enfermidades que se transmiten de forma feco-oral, por exemplo a hepatite A, un exemplo claro que moitas veces se pode transmitir a través de comida contaminada. O último grupo de mecanismos de transmisión que imos comentar é o de vector. Neste caso falamos de vector mecánico e vector biolóxico.
Dicimos que unha enfermidade se transmite a través dun vector cando se transmite a través dun animal. Un animal neste caso que pode ser un mosquito, pode ser unha garrapata, pode ser un artrópodo, un animal deste tipo que o que fai é pola súa propia bioloxía, o que fai é, por exemplo, un mosquito que transmite a malaria e picar unha persoa infectada e despois pasa a outra persoa que non está infectada e pode transmitirlle a súa vez esta enfermidade. Tamén pasa co dengue, por exemplo. Cal é a diferenza entre vector mecánico e vector biolóxico? O vector mecánico é cando ese mosquito, esa mosca, ese artrópodo, esa garrapata, ese animal, transmite coas súas patas, co seu corpo, o axente causal de unha persoa a outra. Simplemente fai un transporte mecánico. Colle nun sitio e leva para outro. Mentres que o vector biolóxico implica que ese axente causal, cando é transportado ou é inxerido por este artrópodo, por este mosquito, por esta mosca, prodúcese algún cambio nese parásito, nese axente causal, que é necesario, imprescindible, para que se produza o contagio. Isto, por certo, que acontece na malaria. O seguinte é o da cadea epidemiolóxica vía de entrada. Unha vez que xa se produce un mecanismo de transmisión determinado, ten que darse unha porta de entrada pola que o axente ingresa no hóspede susceptible. A transmisión, normalmente, na transmisión dunha enfermidade infecto-contagiosa, a vía de entrada coincide coa vía de saída. Normalmente. Hai casos nos que isto non é así, pero habitual é isto. Exemplos de vías de entrada, similar, como falábamos antes, das vías de saída, de entrada, sería a vía cutánea mucosa. Aquí pongo o exemplo do tétanos, que pode afectar directamente as mucosas e a pel. A vía de entrada digestiva, por exemplo, unha salmonelose, unha infección por salmonela. A vía respiratoria, que inhálase, por exemplo, un axente patóxeno como Streptococcus pneumoniae. A vía urinaria, que pode producirse unha infección do tracto urinario, que chamamos ITU, por contaminación da uretra do tracto urinario, por exemplo, por Escherichia coli, que é unha bacteria que vive habitualmente no intestino. E, por último, a vía placentaria. Neste caso, falamos outra vez da infección do neno a través desta vía de entrada pola placenta. Por exemplo, o toxoplasma, Toxoplasma gondii, que procede da toxoplasmose. E o último elo da cadea epidemiolóxica, como non pode ser de outra maneira, é o hóspede susceptible, que é a persoa que recibe ese axente e, polo tanto, é infectada. Definimos hóspede susceptible como toda persoa xa que non está enferma, pero potencialmente pode enfermarse, pode contaxiarse. É calquer individuo que, en caso de poñerse en contacto co axente causal, pode contaxiarse e desenvolver a enfermidade, polo tanto. Existen diversos factores que influen na susceptibilidade do hóspede, que son fundamentalmente 4, podemos dividir en 4. Por unha banda está a bioloxía humana, é dicir, a xenética, a idade e o sexo da persoa van a determinar que sexa máis ou menos susceptible a enfermar. Como segundo factor podemos falar do medio ambiente, aspectos como a contaminación, o ambiente social, o ambiente cultural, etc. Todos eles poden influir en gran medida en que a persoa se teña máis susceptibilidade a contaxiarse ou non. O estilo de vida, os hábitos, a alimentación, sedentarismo, etc., drogas, e o sistema de asistencia sanitaria tamén é relevante. É dicir, unha persoa que vive nun sistema de asistencia sanitaria moi bon, normalmente é menos susceptible de infectarse. A diferenza de unha persoa que vive nun sistema con peor asistencia sanitaria. Hai aspectos que teñen que ver, como por exemplo a vacinación, os ratios de persoal sanitario, a educación sanitaria, a prevención, etc. Hai que dicir que destes factores que inciden ou que son relevantes para a susceptibilidade dunha persoa a infectarse, hai que ter en conta que non todos eles teñen o mesmo peso na saúde da persoa. En os anos 70, o ministro de Saúde, ministro de Sanidade de Canadá, estableceu unha relación entre estes 4 determinantes da saúde que no seu momento foi moi rompedor e que hoxendía todavía sigue sendo relevante. Entón, el considerou que
dos 4 determinantes que comentei anteriormente, o que tiña máis peso na saúde, e isto non é unha opinión, isto é algo que está totalmente apoiado pola evidencia científica e que é algo que se sabe e que digamos que é algo perfectamente asentado e compartido por toda a comunidade científica, é o estilo de vida. Aquí falamos de que cerca do 50% da saúde dunha persoa depende do seu estilo de vida. Tamén que sexa máis ou menos susceptible a contaxiarse dunha enfermidade infectocontagiosa. Outros aspectos como a herencia xenética ten moita relevancia, pero menos que o estilo de vida. O entorno, por suposto, ten importancia, e o sistema sanitario, a diferenza que moita xente cree, é o que menor impacto ten na saúde dunha persoa. Para rematar, imos falar dun concepto moi interesante que son as infeccións relacionadas coa asistencia sanitaria. Trátase neste caso de infeccións que un paciente contrae mentre recibe atención médica nun hospital ou noutro centro no que se leve a cabo algunha intervención de saúde. Aquí podemos incluir, por exemplo, os centros sociosanitarios. E esta enfermidade que é contraída por este paciente non estaba presente nin en incubación, nin sequera en incubación, no momento da súa admisión. É dicir, falamos dunha infección que é collida, o paciente é infectado por esa enfermidade, é contaxiado por esa enfermidade durante a súa estancia no centro hospitalario ou sanitario ou sociosanitario. Estas infeccións poden desenvolverse durante a estancia sanitaria no hospital ou no centro que corresponda ou incluso despois da alta, dependendo do tipo de procedimento realizado ou do tratamento recibido. Aquí hai que ter en conta un detalle importante, que é a regla das 48 horas. Unha infección é considerada IRAS, o sea, relacionada coa asistencia sanitaria, cando aparece a partir das 48 horas despois de ingreso. É dicir, se a persoa, se os signos e síntomas desa enfermidade aparecen o mesmo día do ingreso ou o día seguinte antes de que pasen 48 horas, nese caso non se consideraría esa infección, non se consideraría relacionada coa asistencia sanitaria, consideraríase unha infección comunitaria, é dicir, que digamos que se infectou fora do hospital. Se aparece máis de 48 horas despois do ingreso, asúmese que é unha IRAS, unha infección relacionada coa asistencia sanitaria. Se un paciente desenvolve unha infección asociada cun procedimento ou intervención médica, por exemplo, cirurxía, dentro das 48 horas seguintes á alta, esta infección tamén se pode considerar IRAS. É dicir, as 48 horas se aplican tanto no ingreso como na alta. Cando se considera IRAS e non comunitaria? Pois cando a infección aparece despois das 48 horas do ingreso e ata 48 horas despois da alta. Se a infección aparece 3 días despois da alta, non se pode considerar unha infección IRAS relacionada coa asistencia sanitaria, pero se aparece, por exemplo, o día seguinte á alta, ainda non pasaron 48 horas desde esa alta, aí sí que se pode considerar infección IRAS relacionada coa asistencia sanitaria. Son moi relevantes estas IRAS e son unhas enfermidades, unhas infeccións que son un pouco distintas que poden acontecer na comunidade fora dos centros sanitarios. Por que isto? Pois hai que ter en conta que nos hospitais e nos centros sanitarios acumúlanse moitos pacientes con enfermidades infectocontaxiosas e moitas veces están xuntos, están próximos. Pensemos nunha sala de esperas de urxencia ou nunha sala de observación de algún hospital. Estamos falando de que moitas veces é imposible, non hai capacidade arquitectónica ou de infraestructura para poder separar aos pacientes que poden estar pasando por un proceso infeccioso e que poden contaxiar a outros pacientes que están cerca. Hai que ter en conta tamén que as persoas que ingresan nun hospital xeralmente teñen unha depresión das súas funcións orgánicas, entre elas do sistema inmunitario. Van a ter un sistema inmunitario deprimido, un pouquiño menos forte, o que pode facelo máis susceptibles a sufrir infeccións, contagio de infeccións. E tamén hai que ter en conta que nestes lugares, nos hospitais, nos centros sanitarios, realízanse frecuentemente intervencións de tipo invasivo para ben diagnóstico ou para ben tratamento de patoloxías. Por exemplo, unha punción, unha cirurxía, a colocación dunha sonda, a realización de algún tipo de proba que implique clavar ou algún tipo de agulla, puncións en venas, en arterias, etc. Son intervencións de tipo invasivo que atravesan as barreiras defensivas do paciente e que poden, de alguna maneira,
Si non se respetan todas as medidas preventivas e a situación non é a óptima, pois poden incluso favorecer a entrada deste tipo de patóxenos e producir infeccións. Por último, outra cosa que hai que ter en conta é que os axentes causales das enfermidades de tipo IRA, as infeccións relacionadas coa asistencia sanitaria, son habitualmente xermes, son microorganismos de tipo resistente, é dicir, como están nun ambiente hospitalario sometidos a unha gran presión por produtos de desinfección, axentes esterilizantes, antibióticos, outro tipo de fármacos, etc., podemos atopar, por exemplo, bacterias que son resistentes aos antibióticos ou xérmenes tipo virus que son moi resistentes a diferentes tipos de produtos de limpeza. Pois iso vai a facer que este tipo de infeccións sexan normalmente máis difíciles, teñan unha peor evolución. Por que son relevantes este tipo de infeccións? Infeccións hospitalarias ou relacionadas coa asistencia sanitaria? Primeiramente porque prolongan a estancia dos pacientes nos hospitais. Empeoran a súa evolución, normalmente dificultan a recuperación dos pacientes. O paciente non ingresa no hospital por esa infección que adquire no hospital, normalmente ingresa por outro problema de saúde. A infección o que ven é a agravar o problema que se estaba inicialmente. Por lo tanto, empeora a súa evolución e prolonga a súa estancia. Aumenta o risco de mortalidade. Estamos falando de que hai máis xente que falece por culpa deste tipo de infeccións da que falecería en caso de non producirse. E aumentan a proliferación, aumentan a cantidad de xermes fármaco-resistentes que pode haber. Por outra banda, incrementan o gasto sanitario por todo o anterior, e a súa prevención e control é un dos principais retos e un obxectivo esencial das políticas de saúde pública. Relacionado co anterior, de que as infeccións IRAS teñen que ser estudadas, controladas, monitorizadas, se realiza, por exemplo, o estudo EPINE. A Sociedade Española de Medicina Preventiva, Saúde Pública e Hixiene promove a realización anual dun informe exhaustivo sobre o estado das IRAS en España. Trátase do Estudo de Prevalencia de Infeccións Nosocomiais de España, EPINE. Para a súa realización, conta coa colaboración de multitude de centros sanitarios, hospitais de toda España e recopilan moitísima información que fan con análises de tipo estatístico, establecen datos moi útiles que permiten establecer, por exemplo, medidas preventivas, plans de prevención, diferentes tipos de intervencións que permiten reducir e controlar o impacto deste tipo de infeccións na atención sanitaria en España. O último informe EPINE que foi publicado a data de hoxe foi o EPINE do ano 2023. Hai que ter en conta que o EPINE se publica a ano pasado e nun ano se publica o informe do ano anterior. Para dispoñer dos datos acumulados de todo o ano, ten que primeiro rematar o ano e logo require un tempo, uns meses, para poder facer unha boa análise estatística deses datos. Simplemente para comentar os principais resultados do último informe EPINE do ano 2023, direi que o 8,18% dos pacientes ingresados no ano 2023 padeceron unha IRAS. Esta porcentaxe foi baixando nos últimos anos, pero levamos xa un tempo que parece que custa baixalo, é como unha especie de cota inferior e que é difícil baixar de aí. O obxectivo, o reto é intentar continuar baixando este porcentaxe, esta afectación, para tratar de diminuíla. Despois, hai outros dous elementos que me gustaría chamar a atención, que sería, por unha banda, cal é o principal microorganismo causante das IRAS. Vemos que o primeiro é a Escherichia coli, con casi un 14%, é unha bacteria que vive no intestino e que moitas veces pode producir enfermidades, sobre todo de tracto urinario, ou a veces tamén incluso de outro tipo, tamén a nivel intestinal, que poden ser graves en moitos casos. E logo temos outros axentes, como pode ser a Pseudomonas aeruginosa ou Staphylococcus aureus, que por certo ten unha cepa fármaco resistente que se chama Staphylococcus aureus resistente a meticilina. Tamén o Klebsiella pneumoniae, que produce unha bacteria que produce enfermidades de tipo neumonía,
E o coronavirus aparece aí no quinto lugar con un 6,5% de casos. Outra cousa que se estuda e que se traballa e monitoriza moi de cerca é a localización das infeccións nosocomiais, é dicir, estas infeccións de tipo hospitalario onde se producen habitualmente. Pois o número 1 foi neste ano 2023 as infeccións do tracto urinario, máis ou menos un 20,60%, mentres que logo están as infeccións respiratorias moi cerca, con 20,12%, e un pouquiño abaixo as infeccións do sitio quirúrxico. Un pelín máis abaixo, e este dato sí que é relevante, que as bacteriemias e as infeccións asociadas a catéteres en vena, falamos das infeccións que se dan no sangue cando a persoa se contamina pola mala colocación, por exemplo, dunha vía en unha vena, que pode ser periférica ou central, ese 13,28% descendeu, o cal foi un logro porque realmente as bacteriemias son graves. Todas as infeccións nosocomiais son importantes e graves, pero as bacteriemias quizá teñen unha mortalidade superior a, por exemplo, as infeccións do tracto urinario, respiratorias ou quirúrxicas. Non podemos desentender que o COVID sigue sendo unha enfermidade moi típica a nivel comunitario, por suposto, endémica xa, pero ao mesmo tempo tamén hai que ter en conta que a nivel hospitalario tamén produce moitas infeccións de tipo hospitalario nosocomial, 5,5% no ano 2023.